O BNG de Ribeira denuncia que a mala xestión do PP local obriga o Concello a pagar máis de 100.000 euros por unha sentenza de contratación irregular. Este lunes desenvolveuse o pleno ordinario do Concello de Ribeira e un dos puntos a tratar foi a aprobación do suplemento de crédito 1/2026, que ia destinado a diferentes fins. Unha partida de 104.144 euros ía para o pago dunha sentenza do 2025 á Tesouraría da Seguridade Social pola condena xudicial en favor dunha traballadora mantida durante máis de 13 anos como falsa autónoma nos gobernos do Partido Popular. Así o afirmou o portavoz do BNG local, Luís Pérez Barral. Estamos falando de que hai unha traballadora que se contratou de maneira irregular entre o ano 1991 e o 2004, que non estivo cotizando na Seguridade Social, que non estivo contratada conforme a legislación e, por tanto, a irresponsabilidade do Partido Popular cústalle unha vez máis cartos a todos os veciños de Ribeira, neste caso máis de 100.000 euros de cartos públicos que poderían ir destinados a novas pavimentacións, a dotar de auga potable ou saneamento a vivendas que a día de hoxe non o teñen ou a dotar de puntos de luz as nosas parroquias. Pois vemos que as irresponsabilidades do Partido Popular provocan esa perda de cartos en Ribeira. Pérez Barral lamentou a situación e afirmou que ten que haber responsabilidades políticas para dirimir este tipo de sancións. Ese tipo de mala xestión, porque quero incidir en que neste goberno municipal hai persoas que estaban naquel momento, como a señora Pouso, pero tamén había outras persoas, como, por exemplo, o señor Ruiz Rivas, que durante anos foi concelleiro e alcalde de Ribeira, que tamén permitiron este tipo de contratacións irregulares saltándose calquera tipo de legislación laboral. Pero non estamos só denunciando que Ribeira perde 100.000 euros por unha irresponsabilidade do Partido Popular, é que isto súmase a outras irresponsabilidades cometidas ao longo dos últimos anos e que nos están costando moi caras a todos os veciños. E fixo mención á gasolineira de Xarás, onde hai pendente unhas reclamacións patrimoniais, é dicir, que se lle reclaman ao Concello de Ribeira ata 4 millóns de euros por outorgar ata 2 licenzas ilegais para construir unha gasolineira, a pesar de que había informes contrarios a que se pudera levantar na parcela na que finalmente se levantou e que agora houbo que derrubar. Estamos pendentes desas reclamacións patrimoniais. Pero non só nos referimos tamén á gasolineira de Xarás, senón que existen outros casos, como por exemplo a residencia pública das Saíñas, onde a pretensión do Partido Popular de cambiar a localización para levala a San Roque, é dicir, levar os nosos maiores para o monte, implicaría tirar ao lixo 800.000 euros de cartos públicos que xa se investiron nas Saíñas. Coa compra da parcela houbo derrubo da antiga discoteca, ademais do proxecto da nova residencia. O portavoz do BNG de Ribeira sinalou que están en regra todos os permisos necesarios para poder levantar o edificio público, polo que o partido reclama que se diriman responsabilidades políticas, que os seus responsables que teñan que pagar esas sancións ou que polo menos dimitan das súas responsabilidades, porque vemos que hoxe en día hai moitos deses cargos que siguen ostentando cargos de representación pública importantes, polos que cobran unha cantidade importante de cartos e, por tanto, pois o que temos é que denunciar que o Concello de Ribeira, neste caso a súa alcaldesa e todo o seu equipo de goberno, o que queren é pasar de puntillas, que os veciños e veciñas de Ribeira non saiban que se están perdendo cartos públicos por unhas contratacións irregulares. Pérez Barral sinalou que é posible que se judicialicen máis casos, xa que apuntou que houbo máis casos de contratacións irregulares no Concello.